Como nais e pais, cóstanos os cambios que teñen que ver coas nosas crianzas. E un exemplo témolo cando se achega a etapa da adolescencia. Entón hai pais que se queixan porque antes a súa filla lle falaba todo e agora únicamente lle di que non ten nada que lle dicir, ou tamén a mamá que se queixa porque antes o fillo era moi agarimoso e dun tempo a esta parte pois parece máis brusco, e entón preguntan como poden facer para que a súa relación cos fillos sexa como antes, como hai un par de días. Pois ben, unha cousa que hai que asumir é que esa realidade de antes non vai voltar. Os fillos e as fillas medran, maduran, cambian e xa non son eses nenos de hai un tempo. A boa noticia é que o que ven vai ser distinto, pero non ten que ser peor. Aos adultos cóstanos adaptarnos aos cambios que se producen, pero é unha etapa máis que interesa asumir da mellor das maneiras. Non ten sentido pelexar contra o paso do tempo, e aí inclúese a madurez das nosas crianzas. Entón pode pasar que sintamos como unha sensación de perda e que non nos gusta nada. E por iso empregamos ás veces a manipulación pura e dura, aínda que non sexamos conscientes delo. Cando lles dicimos, pois antes me contabas todo, pois gustaríame que volveras a ser o rapaz que me daba tantos bicos cada día, pois eu só quero que volvamos facer as cousas xuntos, e que só me buscas cando che interesas e non pasas de min. Se vos acordades, esta da adolescencia é unha etapa complicada con respecto ao recoñecerse a un mesmo, o tema da autoestima, e soe ser unha fase na que se engrandan as inseguridades de cada quen. Logo, o que menos necesitan os adolescentes é que tamén na propia casa lles digan que non son válidos ou que deberían ser de outra forma. O normal na adolescencia é experimentar novos sentimentos, estar máis abertos ao mundo dos iguais, a novas experiencias e tamén cos seus riscos. Ben, pois un factor protector da saúde na xuventude é sempre a boa relación familiar, onde o respeto mutuo sexa a base, con límites, pero tamén con cariño. Unha proposta neste senso sería que, en vez de gastar as nosas enerxías dando alarma constantemente sobre todos os males que lles acechan, traballemos para manter unha boa comunicación na casa, porque é o mellor xeito de modular esta etapa de tantos cambios. Como pais e nais, temos a responsabilidade de coñecer que pasa na adolescencia tamén cos nosos fillos e asumir eses cambios, aínda que ás veces pois non sexan os que máis nos gusten. Aceptemos que na adolescencia basicamente nos buscarán cando nos necesiten. E iso é malo? Pois non necesariamente. O malo é que, aínda necesitándonos, non nos valoren como interlocutores válidos, porque andamos sempre á gresca. E o que se preguntará entón o meu fillo ou a miña filla será: para que che vou dicir nada, se terminas botándome a culpa por algo? Novamente considero que a calidade da nosa comunicación familiar cos fillos vai ser a que poda aportar máis no obxectivo de ter unha boa convivencia e de poder medrar xuntos que non revoltos, dándolle a cada quen o seu espazo vital para que se desenvolvan pois da mellor das maneiras.